Vostede é o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional. Como garantizan dende a Consellería o acceso universal á educación en Galicia? Bueno, pois é un dereito que temos afortunadamente todos os nenos e todas as nenas de Galicia. Non é que garantizado porque está establecido na propia lei. A educación é un recurso básico humano e o ODS 2030 número 4 di que hai que garantir unha educación inclusiva, equitativa e de calidade e promover oportunidades de aprendizaxe durante toda a vida para todas as persoas. Como se pode acceder hoxe en día a unha educación deste tipo para todo o mundo? A educación e o desenvolvemento en sentido integral pois de un país ou dunha persona van íntimamente unidos. Como poderían os nenos que non reciben educación ter unha boa ensinanza? Pois sistemas educativos, modelos educativos, escolas para aprender o máis básico. Ainda hai moitos analfabetos, é dicir, persoas que non saben ler ou escribir, nenos como a vos que non saben ler nin escribir. Hai moitos nenos no mundo que non reciben aínda educación. Por que cree que pasa iso e que se está a facer dende a administración para solucionar este problema? A veces non hai nin casas. E esa é unha situación moi diferente. Se un ve a veces, e nos vemos na televisión ou vemos nos periódicos, pois nenos que se morren de fame. Literalmente que se morren. Entre os continentes nos nenos que non teñen educación. A que se debe isto e que hai que facer para solucionalo desde un país como o noso? Que os países que están en esa situación poidan evolucionar dunha perspectiva integral, social, política, económica, e que todo vaya dun xeito parello, non? Un de cada 5 de nenos, máis de 300 millóns, non asisten á escola. Que plans desde países máis ricos para reducir ese número? Unha cuestión de seguridade xurídica, de respeto xurídico, de non abuso dos que teñen poder sobre os que non teñen poder, de creación de estruturas, de infraestructuras básicas, o que dicía antes, carreteras, electricidade, auga, hospitales, escolas, seguridade, que eu non poida abusar de ti libremente por ser máis fuerte que ti ou máis poderoso que ti, e esas cousas ten que evolucionar todo xunto, que teñas un traballo digno, que podas ter a túa seguridade, a túa familia, todo iso ten que facerse dun xeito integral. E hoxe en día, un de cada 5 adolescentes no mundo non reciben a educación necesaria en todo. Que factores afectan actualmente a estas persoas para non poder acceder a educación que precisan, e particularmente en Galicia? O 100% dos alumnos están escolarizados nun sistema educativo de gran calidade, dos mellores de España e dos mellores de Europa, non? Sen educación reduciu ao largo dos anos, e por qué? En Galicia ou en todo o mundo? En todo o mundo, en xeral. Poden ter unha escola, poden desenvolverse, ter oportunidades gracias á educación, que é unha das bases máis importantes dun Estado. Centrámonos nun caso en concreto, de que xeito cree vostede que lle afecta a un neno a educación que se lle dá na casa a que se lle dá nun centro educativo? Cada vez hai máis nenos que proceden do estranxeiro, porque como en Galicia nacen moi poucos nenos, ven moita xente de fora. E iso é moi importante, é básico que veñan moitas familias do estranxeiro, porque iso vai posibilitar que haya un reemplazo xeracional en Galicia. De acordo co informe sobre a integración dos estudantes estranxeiros no sistema educativo español, españois e estranxeiros non teñen as mesmas oportunidades para acceder ao sistema educativo. De que maneira afecta ser de outro país, vir de outro lugar ou ter menos recursos á hora de adaptarse nun centro educativo en Galicia, e que están facendo vostedes para mellorar esta situación? Unha oportunidade importante, primeiro de xusticia social, de axudar a aquelas persoas con máis dificultades. Cree vostede que hoxe en día os nenos de outros países teñen o máis fácil a hora de vir a España a estudar, a integrarse tamén nos colexios e centros educativos? Pero é moi boa comparativamente, seguro que comparativamente cos países onde veñen. Sobre todo se veñen de países pouco desenvoltos ou de situacións económicas difíciles. Que beneficios aporta ao sistema educativo español a chegada de persoas de outros países e con menos medios? Unha oportunidade importante, primeiro de xusticia social, de axudar a aquelas persoas con máis dificultades. Hola, soy David. Aparte dos estranxeiros, tamén haberá alumnado en Galicia con problemas de integración no sistema, como
as persoas con mobilidade reducida ou con condición de saúde que os limiten. Que medidas toman desde a Consellería para conseguir que se integren no sistema educativo? Todo o sistema educativo, o conxunto do sistema educativo, traballa para integrar a todos os alumnos con independencia das súas características. Outro problema é a igualdade entre nenos e nenas. Segundo a UNESCO, alrededor de 63 millóns de nenas non teñen acceso á educación e a maioría non chega á secundaria. De que xeito hai aínda desigualdade no noso sistema e que medidas se están tomando para cambiar isto? Non quero dicir que fai moitas décadas ou fai ou no pasado non fose igual en Galicia. A millón nunha familia había un neno e unha nena e mandaban o neno á escola e a nena se quedaba na casa. Cales son as solucións que propón para axudar cos problemas que ten o alumnado que non recibe educación ou que ten limitadas as oportunidades aquí e no resto do mundo? Nós temos un dos sistemas educativos millores do mundo. Eu digo claramente, España ten un dos mellores sistemas educativos do mundo, homologable e comparable aos países máis avanzados, e Galicia en particular é dos mellores de España. Antes hablou sobre pequeñas cosas que podrían mellorar o acceso á educación das nenas e nenos. A que se refere con pequeñas cosas? É moi difícil que un país que non ten un nivel de desenvolvemento bo teña unha boa escola, é imposible.